e a corrupción dun goberno en fase terminal. Non é unha cuestión de siglas, nin de esquerdas ou de dereitas, é unha cuestión de decencia. A política non debe ser unha competición de resistencia, isto vai de ética e dignidade. Por iso, Pedro Sánchez non pode seguirlle negando aos galegos e a todos os españois a posibilidade de expresarse con liberdade nas urnas sobre os feitos tan graves que estamos coñecendo nos últimos meses. É o momento de que España teña o presidente que merece, Alberto Núñez Feijóo. O Congreso Nacional do próximo mes de xullo será un lugar máis onde dicir cal é o futuro que merece a Moncloa. Alí, en Madrid, o Partido Popular de Galicia estará representado por un total de 316 compromisarios e compromisarias, 91 da provincia da Coruña, 95 da provincia de Pontevedra, 77 da provincia de Ourense e 53 da provincia de Lugo. A delegación galega dividirase entre compromisarios natos, isto é, os membros da Xunta Directiva Nacional, compromisarios electos e representantes de novas xeracións. Como saben, os membros afiliados e afiliadas do Partido Popular de Galicia apoiaron con máis de 8.500 avais a candidatura de Alberto Núñez Feijóo, unha cifra récord en calquera proceso destas características. Unha vez concluído o prazo de sinatura de avais, o seguinte paso será as asambleas de votación do candidato a presidente nacional do Partido Popular. Celebraránse o próximo luns, 16 de xuño, de forma simultánea nas sedes habilitadas. O que está claro é que o Partido Popular de Galicia terá, como sempre, un papel relevante no Congreso. Estou segura de que seguirá tendo no funcionamento do partido, empezando, como non, polo presidente nacional. Galicia é unha comunidade autónoma fundamental para o Partido Popular. O goberno de Sánchez é un goberno agónico en vilo e que está danando a imaxe de España en todo o mundo. Non hai en Europa un primeiro ministro con todo o seu entorno persoal, político, investigado por corrupción. Ningún goberno que degrade as institucións ou cometa fraudes tan impunemente. Nin tampouco fiscais xerais que senten no banco dos acusados por delinquir contra rivais políticos, seguindo ordes da presidencia do goberno. España non pode ter un goberno en vilo por cada imputado ou por cada novo rexistro da UCO. España necesita un goberno que se ocupe dos problemas dos galegos e de todos os españois e non dos propios. O último capítulo foi o que coñecemos onte á noite. Unha grabación de Koldo García, intervida pola UCO, implica a Santos Cerdán no suposto cobro de comisións. Santos Cerdán, por certo, tivemos o prazer de telo en Galicia xunto con Sánchez e Besteiro hai tan só 3 meses. Despois de 44 días sen aparecer ante os medios de comunicación, Pedro Sánchez debe explicar canto antes, hoxe mesmo, que pasa no goberno de España. Insisto, 44 días sin comparecer ante os medios de comunicación, 15 meses sin asistir á sesión de control do Senado. Criticaban o plasma, pero agora non hai nin sinal de emisión, nin tan siquera un mando a distancia. Necesitamos explicacións, dimisións e eleccións. Cando nun país está implicada por corrupción a muller do presidente, o irmán do presidente, o ex número 2 do presidente, o actual número 2 do presidente, o fiscal xeral do Estado nomeado polo presidente e de quen depende, é evidente que o problema é o presidente. Insisto, explicacións, dimisións e eleccións. Sánchez e o seu entorno, apoiados polo Bloque Nacionalista Galego, tamén están danando a imaxe de Galicia. Miren, esta é a imaxe que dan de Galicia. Aquí están nun acto socialista dous dos garantes da marca PSOE en Galicia.
o independente, xa ben, Álvaro García Ortiz, o primeiro fiscal xeral do Estado procesado. E Isabel Pardo de Vera, expresidenta de Adif e presunta socia de Ábalos nos asuntos das súas sobriñas. En que cabeza cabe que un fiscal xeral do Estado permaneza así nas súas funcións? Se xa nos últimos meses era moi difícil de entender, agora directamente é imposible. Non pode perseguir delitos quen presuntamente os cometeu. A situación é insostible. Mais nada, moitas grazas, estou á súa disposición por se queren facer algunha pregunta. Mire, levamos varios días respondendo a estas preguntas, non? O presidente respondeu a todas as preguntas dos medios de comunicación, onde compareceu no Parlamento de Galicia e tamén explicou a todos os grupos, incluído o Partido Socialista, que, tal e como dixo onte unha xornalista, parece que están perdidísimos, pois explicamos cales son os compromisos do Partido Popular ca xusticia. E os compromisos son, primeiro, a presunción de inocencia, segundo, respeto á xustiza, e terceiro, e por suposto, dende o Goberno da Xunta de Galicia e dende o Partido Popular de Galicia, sempre estivemos ao lado das vítimas. Por suposto, non podía ser de outra maneira. Ahora ben, eu me pregunto que hipocresía a do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galegos que foron os adalides os que puxeron en marcha a lei do solo sí e sí. A lei do solo sí e sí, que, como vostedes ben saben, foi a lei máis danina para a defensa dos dereitos das mulleres. Foi a lei que máis agresores sexuais puso na rúa. E foi a lei que rebaixou a pena a agresores sexuais de víctimas para as que nin o Partido Socialista nin o Bloque Nacionalista Galego tuvo ningún respeto. E, por tanto, nin o Bloque Nacionalista Galego nin o Partido Socialista están en condicións de dar leccións sobre apoio ás víctimas cando eles foron os que puxeron en marcha a lei que máis dano e máis revictimizou as víctimas por agresións sexuais. Non cree, en todo caso, que o presidente da Xunta nesa sesión de control debería ter un apoio máis explícito? Insisto, quen intenta dar leccións sobre apoio ás víctimas son os que máis revictimizaron as víctimas ca lei do solo sí e sí, poñendo na rúa a máis de 200 agresores sexuais. Ollo, que o Consello Xeral do Poder Xudicial leva sin dar datos desde hai máis dun ano. Estaría ben saber os datos actualizados deses máis de 1.400 agresores sexuais que viron rebaixadas as súas penas. Eu me pregunto se o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego teñen palabras para as víctimas que viron como os seus agresores sexuais saían antes do cárcere, que viron como os seus agresores sexuais tiñan rebaixadas as penas. Para o Partido Socialista e para o Bloque Nacionalista Galego, esas víctimas non merecen ningunha palabra? Mire, a conferencia de presidentes revelouse como unha cortiña de fume do presidente Sánchez para tapar todos estes casos de corrupción que o están afogando. Viuse dende o momento de hora en que non quería nin tan siquiera ter unha orde do día, foi levado a elo polas comunidades autónomas que exixíamos ter unha orde do día na que se contemplasen asuntos que lle preocupan aos cidadáns, como o tema da vivenda, que é fundamental, como o tema do financiamento autonómico, que, por suposto, o financiamento autonómico e despois o financiamento das entidades locais que tanto están a sufrir, fale vostede cos alcaldes que lle expliquen as dificultades económicas que teñen cada día para darlle e prestarlle servicios aos seus veciños e veciñas, non? Ante todo eso, Pedro Sánchez negouse
a votar as cuestións que se plantexaron ali, probablemente porque igual non tiña claro que incluso os presidentes autonómicos do Partido Socialista lle votaran a favor. Por certo, presidentes autonómicos do Partido Socialista que están pedindo que convoque eleccións, porque, miren, o ambiente de corrupción en España é irrespirable. É irrespirable. Ese muro que se quiso construir Sánchez xa non é un muro, son 4. Está entre 4 muros absolutamente bunkerizado para non escoitar a ninguén e para non ver a realidade. En ese búnker no que está Sánchez, pois dificilmente pode atender aos problemas da xente, os problemas reais, problemas de vivenda. O presidente Rueda ofreceuse a chegar a un consenso para poñer solucións a un problema que lle preocupa a moitísima xente. Non quiso nin escoitar. É máis, chegou a chamar a atención a súa ministra por intentar falar ca conselleira de Vivenda e poder chegar a acordos en materia de vivenda que beneficien aos cidadáns. E que isto non é unha cuestión de siglas nin de partidos. Estamos falando dos problemas da xente. E cando Sánchez está máis preocupado por resolver os seus problemas que os problemas da xente, o que ten é que convocar eleccións. Mire, a Xunta e as 3 universidades públicas deron esta semana un paso adiante, un paso para recuperar o espírito de cooperación nos estudos de medicina en Galicia a través dun grupo de traballo no que se vai a avanzar na descentralización e mellorar a docencia. Está claro que unha vez que se abre a veda dos localismos e dos territorios, é inevitable que cada un no seu sitio pida a súa parcela. Está claro que eu confío que en frío cheguemos a unha conclusión que sexa positiva para toda Galicia, porque hai que pensar Galicia en grande e deixar de lado os localismos e termos en Santiago a Facultade de Medicina máis grande de toda España e, por tanto, temos que aspirar a seguir sendo esa a Facultade de Medicina máis grande de Galicia, de España, pero ten que ser a Facultade de Medicina de Galicia. Ben, moitísimas gracias.